Na compaña duns cafés e uns doces, estas mulleres compartiron hoxe moito máis que un almorzo. Unhas, con máis idade, contan a súa experiencia de como aprenderon e lograron sacar adiante as súas ideas. Outras, aínda máis novas, explican os seus proxectos e falan de como pretenden levalos adiante. A iniciativa está impulsada polo Centro de Información á Muller da Mancomunidade do Salnés. As mulleres o que fan é presentarse, explicar un pouco a que se dedican ou a que se dedicaron ou a que queren dedicarse, que existan tamén sinerxias entre elas, porque a veces non coñeces a unha muller que ten un servizo que pode ser complementario á túa empresa e que está moi perto teu. Entre aquelas que xa emprenderon atopamos a Encarnación. Ele e unhas amigas decidiron crear un colectivo centrado en asesorar a persoas en diversos campos, como a psicoloxía ou a nutrición. Para levar adiante o seu proxecto, recoñece que non o tiveron doado. Es muy difícil, pero bueno, yo pienso también porque también nos lo ponemos nosotras difíciles, porque por lo menos a la gente de mi edad, ¿no? Yo tengo 50 años, tenemos en la idea, la mente que nosotras no podemos o no somos capaces de hacer, y entonces gracias a esta juventud que viene empujando fuerte y todo eso, que quieren hacer muchas cosas, también nos ayudan a nosotras a salir de ese agujero. Marta contanos que acaba de rematar a carreira de psicoloxía hai tan só uns meses. Agora quere lanzar o seu propio proxecto e levalo adiante aquí, no Salnés. A miña idea é montarme a miña clínica de psicoloxía e poder ofrecer terapia asistida con animais, que é algo que como que se ve como moi raro, vese moito en Estados Unidos ou noutros lados, e aquí haino porque o hai en Vigo, por exemplo, pero non é moi común e a xente é moi reticente coa idea esta. Por alcalde de Ribadumia, experiencias como este almorzo celebrado hoxe en Barrantes son moi enriquecedoras para as participantes. O rexedor salienta o proveitoso que resulta o intercambio de experiencias. A súa experiencia como emprendedoras, a súa experiencia como queren emprender e, polo tanto, a verdade é que é unha valoración moi positiva. Estamos no Día Internacional, na Semana Internacional da Muller, o Concello de Ribadumia súmase estes actos e o Concello de Ribadumia, pois evidentemente, ten que tratar de buscar esa igualdade entre homes e mulleres. Tras o seu paso por Meis e Ribadumia, a rolda de almorzos a prol do empoderamento feminino pecharase mañá en Cambados.